A montaña luguesa é un dos maiores paraísos naturais da nosa provincia. Entre a Fonsagrada e Negueira de Muñiz podemos desfrutar dunha ruta chea de grandes paisaxes. Percorrer esta senda polas ribeiras do río é toda unha aventura en contacto coa natureza máis pura. Os vales suceden as serras nun continuo subir e baixar. Desde a Fonsagrada, o camiño ata Fonfría permite contemplar na lexanía as terras de Oscos e boa parte do municipio fonsagradino, o de maior extensión de Galicia con 400 km². Seguindo o curso do río, a subida hacia Vilar de Cuíña vai ofrecendo espectaculares vistas ao Val do Navia. No máis alto chégase á aldea de Arexo, onde o seu meiradoiro ofrece grandes vistas da Reserva da Biosfera e o Oscos e Terras de Burón. Cunha caída de 200 metros hacia o río e fronte a un meandro, desde este balcón natural podemos asomarnos a diversa vexetación e cultivos que forman esta fermosa paisaxe accidentada. A baixada ao río, coas súas augas embalsadas polo pantano de Salime, permite pasar por outro dos miradoiros antes de chegar á Negueira de Muñiz, un dos lugares máis singulares de Galicia. Aquí é visita obrigada o conxunto formado pola Igrexa de San Salvador e a Casa Rectoral do século XVI.